Ao longo dos anos, o consumo de lencería nos hospitais e outros centros sanitarios da área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras está a variar. Así, unha prenda que hai anos era casi imprescindible entre os facultativos, a bata, é agora cada vez menos empregada. Hoxe, o pixama branco é indiscutiblemente a peza de uso maioritario que se repón de ano en ano. De feito, ás veces a primeira bata recibida polo facultativo é a única. Tamén as tallas están a mudar nos últimos anos. Dunha banda ampliáronse estas, pasando das 3 habituais a 5, a superpequena, a pequena, a mediana, a grande e a supergrande. A incorporación maioritaria da muller vese tamén nas tallas dos uniformes, sendo na actualidade as máis demandadas a pequena e a mediana. Cada profesional recibe 3 uniformes, ou 2 uniformes e unha bata, ademais dun par de zocos á súa chegada, equipación que se renova de ano en ano. Está un poquito desactualizada en algunas cosas, entonces, bueno.